Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. E abrimos este terceiro e último bloque deste Verán Verán dende este mirador de Caneliñas en Porto Novo. Antes de nada, lembramos, como sempre, o noso Facebook, facebook.com/programa Verán Verán, para que nos sigan toda a actualidade a través das redes sociais. E iniciamos esta terceira derradeira parte deste Verán Verán falando de festa, concretamente desa Feira Galega de Bordóns, unha cita que non se quixo perder a nosa compañeira Gemma Guete. Boas tardes, Silvana. Hoxe estamos en Bordóns viaxando cara a outra época, porque se celebra a 9ª Feira Labrega. Hoxe haberá de todo, xogos tradicionais e mesmo un concurso para saber que veciño ten a pataca, o pemento, o tomate ou a cebola máis grande. Ademais, a festa estará amenizada con grupos de música folclórica. Así que, sen máis dilación, comezamos! Satisfeito, por supuesto, porque non tiña pensado ganar, claro. A festa é moi bonita, a mí encantoume, porque vamos a ver, é unha parroquia esta de aquí, eu recordo todo isto unha lameira, non había festa de ningún tipo. Mira, a primeira festa que se fixo aquí, eu chorei de emoción, porque eu era un rapaciño, eu por aquí andaba xogando na lama. Empanadas de bacalao, de atún, de pulpo, zamburiñas, mexillóns, de lomo e postres caseiros. Empezamos cun pouquiño e agora todos os anos eu fago con moito cariño, encántame. Espero que non se perda isto porque conócese o pueblo, temos turismo, isto encanta e agora a noite o churrasco e todo eso encanta que nos conozcan Bordóns. Somos a parroquia máis pequena do Ayuntamiento de Sanxenxo. Todo moi ben, todo moi ben, piquiña. Ven vostede todos os anos a feira? É o primeiro ano, pero gustoume moito. Outro caldeiro, maravilloso. Todo feito a man, con tela, de todo. Hai para maiores, para nenos, de todo. O que máis, os ratonciños para guardar os dentes. Mira, nos invitarnos este ano aquí a esta feira. Eu son a presidenta da Coral de Porto Novo e somos unha asociación e como tal, pois, estas cousas facémolas nós. Reciclamos tamén botes que son usados, que é moi importante, as telas, as bolsiñas estas pequeniñas. Son de cousas, por exemplo, aquí, estes bolsos que son de telas que foron pantalóns e agora son bolsas, é unha forma de reciclar tamén. Este é un tomate de case 1 kilo. Efectivamente. Pero como ten vostede estes tomates? A min dígame como se fai para ter isto. Dalle moito ajarimo. Mira, teño pimientos que teño un para a ver se me dan o premio grande, teño tomates, teño dos piquiniños, teño cebolas, patatas, zanorias, lechuga, limóns, de todo un pouquiño da terra. E ata aquí chegamos, Silvana, en colaboración coa Televisión de Bordóns. É unha verdadeira pena ter que voltar ao século XXI, pero é o que toca. Así que vémonos a vindeira semana.
Pois aí quedamos con esa colaboración de televisión de Bordóns e benvida a este século. Gema, moitísimas grazas por esta reportaxe. Continuamos neste verán con máis contidos. Falamos agora de música, concretamente dun festival de música de Chantada. Falamos do FITS, un evento sobre o que nos achega máis información a nosa compañeira de Tele20 Chantada, Lorena Gallardo. Moi boas amigas e amigos do Verán. Hoxe os de Tele20 ímonos de festival. Atopámonos nas inmediacións da Praza da Paz, na vila de Chantada. E aquí, e desta maneira, comeza o FITS. Benvidos ao Festival Independente de Chantada. Unha cita que está, toquemos madeira, pero consolidándose, pois é importante. Sempre intentaremos traer algún grupo máis consolidado, máis coñecido, pero que sexa moi underground, digamos, moi amateur, para dar oportunidades a moitas bandas interesantes que de feito viñeron ao FITS e logo fixéronse moi famosas. Grima somos Laura y Facu, bajo y batería respectivamente, y nos dedicamos a hacer todo el ruido que podemos en donde nos dejan. Estamos un pouco mal da cabeza, entón temos unha fórmula un pouco diferente dentro do rock and roll, hai distintas ramificacións, pero o que facemos nos é unha historia que non che sei nin definir, hai que vir a un concierto para comprobar o que hai. Único, moi personal, o sea, quero decir, moi así íntimo, non? Así non é para un mogollón, que estamos un pouco saturados de festivales con moita xente, e ademais ten un cartel rarísimo todos os anos que nos gusta, perfecto, fatal, moi ben. Somos los que nos quisimos creer un futuro brillante lleno de promesas, pero aquí estamos otra vez bailando tecnopop. Te he visto muchas veces con fatúa, mirando a ver si caen los chuzos por la rúa. Aquí é un proxecto que teño en solitario de rap, eu chamolle rap rural. Y así bailando hasta el amanecer, aunque después en casa nos castiguen, los recuerdos no podían doler. En los días de lluvia, tecnopop y Morrissey. Aquí esto es siempre como estar na casa. Sí, tal sempre. cual. A xente moi ben, Sí, maravillosa. sí, dá gusto. O sitio é precioso. Sí, precioso, para estar aquí, precioso. moi ben, ahora en verán, moi ben. Precioso. Pois con ese festival de música en Chantada quedamos. Moitísimas grazas a nosa compañeira Lorena Gallardo de Tele20 Chantada por esta reportaxe e abrimos neste verán a derradeira entrevista desta xornada dende este mirador de Caneliñas. Falamos de arte, falamos de pintura, facémolo con Abel Barandela, pintor. Abel, moi boa tarde. Hola, boas, que tal? Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. A vos, Estamos por favor. hoxe neste set moi ben rodeados, non? Sí, gustanche. Gústame moito, pero conta un Alégrame. poquinho. Temos aquí unha, por así decir, unha serie de retratos da serie Fariña. De onde xorde esta idea? De onde nace? Bueno, esta idea xorde porque conocín a un chaval que traballaba na productora, que desde aquí podo saludar a Chus. Pois, efectivamente, mandamos un saúdo en Vico. Está traballando na productora de Bambú, e ele é aficionado tamén ao tema este da arte. Ele realmente pinta con bolígrafo. Coñecino, empezamos a falar do tema este, e xurdinos esta idea.
E, de feito, estamos traballando. De feito, estos son proxectos, por dicirlo de alguma maneira. Espero que nos 2019, se todo vai ben, entre os dous fagamos unha exposición que, bueno, xa daremos a conocer lugar, horas e máis detalles. Falabas da pintura deste compañeiro de Chus, pero vamos a falar da túa pintura. Abel, como foi evolucionando? Eu teño entendido que dende pequeno tiñas claro que a pintura era o teu, non? Bueno, digamos que apuntaba maneiras, non, por dicirlo así. Xa no instituto, no colegio, bueno, pois xa tiña certas inclinacións, incluso tuve algún premio infantil con concursos de pintura, pero si é verdade que tuve unha época dormida que hasta que tuve a meus 30 anos retomei en serio, empecé a ir a clases, matriculeime aquí nas artes plásticas de Sanxenxo e digamos que desde aquela pois empezamos a un pouco máis en serio, a traballar, a pintar prácticamente todos os días e a facer as primeiras exposicións hasta o día de hoxe. Bueno, falamos da túa arte e falamos do teu estilo. Isto de pintar co viño de Barrantes, cando nace? Por qué, no? De onde nace Isto é unha anécdota que me vai a perseguir toda a vida, xa contei 1200 veces. Surdiu dunha cena amena, como estamos os aquí, empezaron a ver os cercos de viño nunha taberna, que hai os típicos mantéis de papel. Claro. Empezaron exactamente, empezas a enredando así, e ao final, pois, dixen, bueno, hai que sacarlle un proxecto a isto, hai que sacarlle ideas, exprimilo. Parece que non, pero hubo moitos erros antes de chegar á técnica idónea para traballar co viño. Digo que o viño é un material orgánico, ca luz solar, pois vaise deteriorando, e hai que tratalo de certa maneira para conseguir o estado óptico que estades vendo. Todos estes cadros que temos aquí son feitos con viño de Barrantes ou con que tipo de viños están feitos? Contame. Estos concretamente traballei con viños da zona aquí do Salnés, o que chaman viños de país. Viños do país, non? Viños do país, exactamente. Que pasa? Hai que traballalos de maneira mezclada con os colores acrílicos. Hai que traballar con pinturas que as bases sean de auga, como pode ser a acuarela ou acrílico. Entonces requiere un procedimento. O que xogas aquí é a oxidación do viño. Tú sabes que cando cortas unha mazá pola mitad, ves que hai unha certa oxidación, pois o viño secar ten unha oxidación semellante, entonces con esa oxidación é cando xogas cos cores acrílicos. Un traballo un poquinho máis lento, por así decirlo. Home, tens que esperar como reacciona o viño, un día así de verán como hoxe, o viño seca enseguida, os días de inverno obviamente é bastante máis complicado, pero sí, ten o seu proceso, hai que ter a súa paciencia, e nada, é cuestión de traballar e seguir traballando. Imagino que dá moito traballo, pero imagino que tamén dará moitas alegrías, porque é unha pintura diferente, non? Distinta a algo totalmente innovador, o que estábamos acostumados. Bueno, innovadora non me atrevería a dicir tanto se é innovadora. Unha vez que te documentas un pouco por internet, ves que hai máis xente, incluso ao outro lado do charco, que sí que traballa con este tipo de material, sí. Que pasa? Que eu non sei como tratan o viño para que teñan un resultado óptimo e que esa obra dure no tempo. A mellor solo fan obras efímeras, non o sei. Pero innovadora, para min é bastante arriscado dicilo. Ora sí é verdad que a min valeume como trampolín para facer un pequeno hueco neste mundillo, que é un mundo bastante complicado, é difícil de entrar, e a min a verdad que axudoume bastante, e hasta o día de hoxe, pois abrime bastantes portas gracias a esta técnica. En que proxecto estás inmerso na actualidade? Temos aquí este de retratos da serie Fariña, pero ademais disto, cando poderemos ver unha exposición, onde, en que lugares? Pois actualmente neste verán teño 4 exposicións aquí na zona de Sanxenxo e de Meaño. No Concello de Meaño teño unha e despois teño en varios locales aquí de Sanxenxo. Espero facer outra en Noia, no Liceo de Noia, o próximo 15 de setembro, se non me equivoco, que será unha exposición bastante grande, por decirlo así, o espacio é precioso, é moi amplio, bueno, xa vos invitarei, obviamente, e é, digamos que a próxima exposición máis importante a que se digo agora de Noia. Como é unha exposición de Abel? Contanos un poquinho, que nos podemos atopar ali? Cale, como describirías a túa pintura? Bueno, eu diría que o eixe principal na temática, excepto estes que ves aquí, é Galicia, non? Porque pinto moitas escenas que están relacionadas, ou paisaxes urbanos ou da costa, que son desta zona de aquí, ou incluso oficios antigos, ou costumes da xente. Entonces eu diría que ou nos personaxes ou nas paisaxes o que ves realmente o eixo central é, digamos que Galiza. Xa che digo, ven polas detalles da costa, paisaxes urbanos que se poden coñecer como de Santiago, Pontevedra, Sanxenxo, e despois, xa che digo, podes ver un mariñeiro, un zapateiro, oficios daquelas dos nosos avós que representan tanto a nosa terra. Falamos desta pintura, non? Con viño de Barrantes, pero creo que xa está evolucionando este viño, creo que xa estás innovando, xa utilizas tamén outro tipo de viños, contanos un poquinho
Sí, bueno, isto xa o fixen algunha vez que outra, porque fai xa mellor uns 6 ou 7 anos contactaron comigo bodegas de Valladolid ou da Rioxa. Cando empezou a salir este tema nos medios e en algún programa de televisión, pois supoño que chamou a atención algún bodeguero ou algunha bodega. E si é verdad que me ofreceron traballar cos seus viños, invitáronme ás súas bodegas, nada, pois sí, provei con outros viños, sinceramente, non só provei con o noso do país, os resultados non son os mismos, pero bueno, a oxidación é moi similar, obviamente, o material orgánico, como che comentei antes, si é verdade, pois, mira, provei cos Rioxas, provei cos Riberas, e bueno, digamos que como viño potente, eficaz, que dan máis xogo, por dicirlo de alguna maneira, é o noso tinto do país. O de Barrantes, sí. Quedamos co daqui, co da terra, sí, co de toda a vida, non? Da terra, por seu ten un corpo moi espeso, ten moita textura, entonces digamos que dá un pouco de xogo, incluso a veces telo que rebaixar con un pouquiño de auga. Eu penso que para xogo, para dar xogo e potencia, por dicirlo de alguna maneira, eu penso que o ideal é o noso. Falamos agora, Abel, do momento de poñerse a pintar, de poñerse a realizar un retrato ou a poñerse a plasmar unha paisaxe, como por exemplo esta que temos aquí dende este mirador de Caneliñas. Cal é ese momento óptimo ou en que momentos do ano aproveitas ti para pintar, non? Non hai fecha no calendario, eso venche, iba a dicir inspiración divina, pero non, hai momentos que te apetece, tes varias ideas na cabeza, que incluso tens que facer apuntes para que non se esquecen e tal, e outras veces, amigo, estás 3 ou 4 días que non te apetece coller un pincel. Eso xurse, é como unha sensación que tes dentro e que de alguna maneira terás que plasmar e botala fora. Ao longo deste verán, por exemplo, canto puideche pintar, Abel? Pois bastante, si teño que dicir unha cifra, mellor en formatos pequenos como os que estamos vendo, pois... Como este que teño aquí? Sí. Isto chamalle ti formato pequeno? Sí, estos son formatos medianos pequenos, sí. Teño outros formatos que pasan de 1,40 m de longo, entonces, obviamente, levanche moito máis tempo. Pero estes formatos así é fácil que este verán sacara uns 20, 21. 20-21. Sí, sí. Falamos, por exemplo, ese retrato que temos aí ao teu ladiño, do de Morris. Sí, Canto Morris. tempo se pode levar facer un retrato destas características? Pois mira, entre que faso o boceto, preparas as primeiras pinturas hasta que seque e barnices todo, pois falta unhas 25 horas fácil, porque xa che digo, aparte de pintar, tens que tratar o material orgánico, é delicado, e tens que tratar con unha especie de barnices e látex concentrado, entonces, queiras ou non podes traballar todo nunha mesma tarde, entendes? E tens que deixar secar as varias capas con que traballes, entonces, eu, a grosso modo, diache 25 ou 30 horas, depende un poquinho o formato, o tamaño ou que che leva de tempo, non todo o mundo é igual, obviamente. E como se sinta Abel un artista ao rematar unha obra e ver o resultado final? Pois indeciso, por dicirlo así, porque de unha maneira, incluso cando faz algunha exposición, sínteste medianamente desnudo, porque claro, expós o teu traballo, non lle vai a gustar a todo o mundo, tens que a veces aguantar cousas, sobre todo co tema do viño, que a non todo o mundo lle gusta, obviamente, a mellor compañeros da pintura que son máis puristas, por dicirlo de alguna maneira, pois non lle convence a técnica, é de respetar, é lóxico, pero xa che digo, síntome moitas veces desnudo e indeciso. Hai traballos que ves que remataron bastante ben, que dices, este gustame bastante, e hai outros que non salen do trastero porque non te sintes identificado, pensas que non ten o nivel para expoñelo e acaban a mellor no trastero, pois, anos e anos. A ver, xa para rematar, todos os que nos estén vendo e queran coñecer máis información sobre ti, a onde os diriximos? Home, hoxe en día que as redes sociales fancha chegar a moita xente. No meu perfil de Instagram ou de Facebook, obviamente, aí teñen a maioría das miñas obras, das exposicións, dos distintos eventos que se pode facer, e despois teño unha página web, que é abelbarandela.com, que mesmo consultando no Google o meu nome, pois xa sale aí pois de todo, basicamente todo o traballo que fixen hasta a día de hoxe. Bueno, pois con esa información que damos, e agora tocanos brindar, que che parece? Brindamos pola Genial. pintura, brindamos pola arte, polas túas exposicións que temos por diante. Moi ben. E antes de brindar, iso sí, Abel, vou despedir xa, porque nos toca despedir este verán, dende aquí, dende este mirador de Caneliñas de Portonovo. Damoslle paso o noso artista da semana, ele, Soul McLean. Quedan con eles, coa súa música, co seu directo. Sexan moi felices, desfruten da fin de semana e lembren que nos voltamos o vindeiro venres con máis e mellor aquí neste verán. Un biquiño moi grande e 1 millón de gracias, Abel. Saúde.
web. Welcome. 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 Welcome to la isla web. Welcome. Oh yeah. Welcome. Welcome. Oh yeah. Welcome to la isla web. Welcome. Oh yeah. Welcome. Welcome. El tiempo es oro y lo pierdes y lo malgastas. Mejor vivir que mal vivir, viviendo arrastras. Experiencias de la vida te levantan o te lastran. A veces notas que todo te aplasta. Me escaparé del estrés y la vida tensa, centrándome en la música que me convenza, pintando un lienzo de una vida más intensa, hasta que al final del mundo ya desaparezca. Escucha mis palabras, welcome to la isla. Escapa de tu jaula, mueve bien tu ficha, aparta la desdicha, haz lo que haga falta, juega bien tus cartas, solo hay una vida. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Solo hay una vida. Whoop, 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 whoop. Welcome. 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 Welcome to la isla web. Welcome. Oh yeah. Welcome. Welcome. Es otro escalón más tirando hacia arriba. En la calle de la vida es muy larga la avenida, el tiempo pasa y hace su criba. Decide quién vive, quién muere, quién es rico, quién mendiga, y seguimos buscando esa quimera, esa utopía. Más calidad de vida, más pasta para cada día. Es un error, mira, si algo te aseguro, pasamos demasiado tiempo pensando en el futuro. Quizás no llegue nunca, quizás lo espere siempre, quizás cuando te llegue sea solo un ser inerte. Yo seguiré remando, acercándome a mi isla en un universo inmenso en el que no somos ni briznas. Escucha mis palabras mientras te descuadras. Nado entre la nada, pero voy con gente honrada. Tu isla particular es lo que debes encontrar, y lo que debes recordar es que el buscar nunca se acaba. Yeah. Welcome. Oh yeah. Welcome. Welcome. Welcome to la isla web. Welcome. Oh yeah. Welcome. Welcome to la isla web. Welcome. Welcome. Welcome to la isla web. Welcome. Oh yeah. Welcome. Welcome to la isla.